Eu creo que as administracións son o futuro da música xoven, porque pensade que hoxe en día estamos pedindo aos grupos que sean autodidactas, que se autoproduzcan, que se autofinancien e despois queixámonos que a música que temos nós na terra non é exitosa, non consigue chegar a outros lugares. Iso é como pedirlle a un joven hoxe en día que tire para diante unha familia, teña unha casa e apague. Se non lles damos as ferramentas para que eles podan considerar que a música é unha vía de traballo, nunca conseguiremos que a nosa cultura tire para diante. Aproximadamente, según as últimas encuestas, os xóvenes do noso país escoitan 20 horas semanales de música, polo tanto é unha forma de educar os nosos rapaces. O que escoitan é moi importante, é unha maneira, vemos a vida, pero tamén escoitamos. Atópaste con grupos de un nivel impresionante, con xente de fora do noso país que ve a calidade que ten un artista e non entende que non estén promocionados fora das nosas fronteiras. Falamos de que estamos na era digital, falamos de que en Galicia hai moitísimos grupos, non só que falan galego, cantan en castelán e cantan en inglés e poderían estar triunfando fora das nosas fronteiras. Pero claro, as institucións queren que nos consigamos primeiro que eles triunfen fora para despois que nos apoyen. Non, teñenos que apoiar para que nos podamos triunfar fora. Ese paso que nos están pedindo sempre de usted primeiro gástese, usted primeiro demostre e despois xa lle daremos o apoio. Non, usted tenme que apoiar, ten que ter xestores culturais que lle diga este é un bon rapaz, este é un bon grupo, esta é unha boa aposta e ten que apostar do primeiro para pagar os locales de ensaio. Xa temos ensaio, pero hai moita xente que non ten cerca un local de ensaio, teñen que pagalo, porque despois estes rapaces necesitan unha guitarra que vale 1000 euros. E non é unha guitarra, é ter tamén un cuidado dese instrumento. Teñen que darse clases, teñen que formarse, os artistas teñen un instinto natural, pero todos os artistas poden mellorar. Hasta os máis grandes recibiron clases vocales, recibiron clases de música. Todo iso é apostar por a nosa cultura. Desde Blues and Music creemos tantísimo no contenido musical que xa non é un tema de cultura, é un tema de marketing mundial. A música chega ali onde non chegan outras razóns. Estamos na era digital, xa non competimos aquí en provincia, el mundo está abierto e calquera pode poñerse arriba. O que temos que facer é apoiar, é financiar, é ilusionar a esta xente, é ter criterio tamén, non podemos pensar que todo o que ven é bon, pero o que é bon hai que collelo e hai que promocionalo como se promociona a gastronomía deste país, ou como se promociona a geografía deste país, e a música é cultura, ainda que a xente crea que non. ¡Qué movida! ¿Qué nos viene? ¡Es super ¡Qué movida! Para nós, evidentemente, é importante apoiar esta cantera, apoiar a cultura feita en Galicia e apoiar o futuro do sector da música en Galicia. De feito, nós, como sabes, distribuímos a programación en 10 apartados, 10 camiños para a programación. Un deles é o camiño da música, pero non queremos somente que ese camiño signifique traer a Galicia grandes estrelas internacionais, senón tamén apoiar o que temos aquí en Galicia, tanto os artistas que xa teñen un nombre como o futuro, esta canteira de novos creadores. A verdade é que é unha iniciativa que eu creo que é moi importante porque tamén están reclamando pois os propios grupos de música xoven. A verdade é que o éxito deso pois está no gran número de grupos que se apuntou, na participación importantísima que se vai dar hoxe aquí e sobre todo pois nese conxunto de accións que van enmarcadas pois no día de hoxe, que vai pois desde a formación, que vai desde a presentación dos propios grupos, que vai de alguna forma pois tratar de poñer en valor o que existe en Galicia. Sobre todo, eu creo que o máis importante é tamén pois esos grupos de música xoven, na gran maioría dos casos por grupos de xóvenes informales que se poñen, que constituyen un grupo desde un formato informal, que eu creo que eso pois ten moito máis mérito incluso que se o fai pois unha agrupación xa profesional, porque detrás hai unha organización. Nestes casos, na maioría dos casos, pois son grupos de xóvenes que están empezando, que se poñen de acordo, que constituyen un grupo e dende logo pois que é a mellor forma de demostrar a capacidade que ten
a xente xoven para emprender iniciativas de todo tipo, en este caso pois iniciativas musicais, que eu creo que é unha forma moi importante de ocupar o tempo da xente xoven, unha forma moi importante de desarrollar pois todo ese talento e toda esa creatividade que ten a nosa mocidade, e dende logo que a administración o único papel que nos queda pois é poñer en valor o propio traballo dos xóvenes, porque aquí realmente pois o importante son as mozas e os mozos que forman parte destos grupos de música, e nós o que temos, e iso trataremos desde logo, pois temos o obxectivo de darlle salida, de darlle cobertura e dende logo pois apoiar todo tipo de iniciativa que teña a xente xoven. Dende logo pois dende a Dirección Xeral ese é o noso obxectivo, é o noso compromiso, e vamos a tratar de, en colaboración cos propios grupos e cos profesionales que traballan neste tema, pois escoitalos, e unha vez escoitados, que é a única forma que temos de traballar, pois conxuntamente con eles ir desarrollando pois unha programación ambiciosa de música xoven. Eu creo que o máis importante é que haxa xóvenes que se organicen, aínda que sexa de forma informal, que en moitos casos acabarán formalizando esa situación de informal a formal, porque ese grupo de xóvenes que emprenden esta iniciativa, dende logo eu creo que temos que darlle a confianza plena de emprender unha iniciativa, de emprender un proxecto, de poñelo en marcha, e desde logo, pois, desde a música, como ben decías, eu creo que é unha forma importantísima de chegar a xente xoven, de poder transmitir moitos valores incluso tamén na xente xoven, e dende logo pois gustaríanos experimentar como traballar as problemáticas juveniles desde a creatividade musical, como podemos acercar certos problemas que hai na mocidade e como se pode mellorar desde a música. Dende logo, pois aí gustaríanos explorar tamén esa liña de traballo, non só desarrollar a creatividade en sí, sino a creatividade musical, sino tamén como desde a creatividade musical se pode infundir valores. Desde logo, o propio feito en sí xa supón un valor, é dicir, o propio feito de que un grupo de xóvenes formen un grupo, estén facendo creatividade musical, se organicen, pois xa é de alguma forma pois un mecanismo de educación non formal moi importante, porque o feito de constituir o grupo, de organizalo, de poñerse de acordo, de conseguir as primeiras pelas pos instrumentos, de seguir organizándose para facer unha actuación, pois todo ese proceso de aprendizaxe é importantísimo, e vamos a tratar e axudar pois coas medidas que poidamos pois axudar a desarrollar pois ese enorme talento que ten a nosa mocidade, que estamos convencidos que é moi fuerte. Pois a ver, desde os últimos anos, e aproveitando tamén a oportunidade que se xerou en Galicia pois con un movimento onde se articularon locales onde a xente podía ensayar, se empezou a descubrir como, igual que hai colectivos que se dedican moito tempo e esforzos a estar co deporte, coa creación artística de plástica e demais, apareceu un novo concepto de traballo coa xente moza, que é, digamos, o centro de interese da música, que resulta que en moi pouco tempo consigue efectos intensos, tanto de participación como de resultados, non? Entón, o que nos encontramos desde a perspectiva municipal no traballo de promoción de programas que intentan apoiar a xente moza no tema musical é que os resultados son moi válidos en moi corto plazo. Se están descubrindo que hai grupos debaixo das pedras que salen que é unha pasada. Entonces, desenvolver políticas de apoio a esos grupos xenera en si mesmo toda unha nova identidade de traballo desde a perspectiva do traballo coa xuventude, non? Que incluso se encadena co que logo pode ser unha promoción de profesionales e a súa inserción na industria cultural, non? De feito, o gran dilema ahora mesmo está en como se engancha todo iso, é dicir, se están encontrando con concellos, no caso de Santiago, o caso de Pontevedra, o caso de Vila García, hai moitos, non? Locales ahora mesmo que están funcionando polo apoio e impulso desde a parte municipal, e no caso, por exemplo, de Santiago, que empezou esa fai moito tempo,
e que realmente o que nos encontramos é que hai un proceso de evolución, é dicir, onde grupos que van salindo de prácticamente de nada ou da utilización dos locales como centros sociais con especializados no tema musical empezan a camiñar, pero chega un punto onde hai que dar un salto, é dicir, hai algúns deses grupos que se convirten en grupos preprofesionais e aí é onde está o gran dilema, non? Penso que é o que hai que intentar chegar a descubrir como eso todo se pode canalizar de cara a unha salida, non? En calquer caso, toda esa amplitude de traballo que se está dando se convirten en centos e miles de personas interesadas en poñer eso a funcionar, non? E está máis que claro que montar un concerto significa ter a moita xente moza, pois que a xente moza sexa quen produce e quen promove e quen crea, está claro que vai a ter tamén un impacto interesante. Apoiar a creatividade nos xoves, que iso é moi importante porque, bueno, creo que hoxe en día con tanta rapidez nos traballos, tanto estrés, no, creo que a música pode ser unha alternativa á crise, sobre todo que enseña uns valores moi importantes. Sempre está guai que se fagan máis cousas e sobre todo, pois eso, que haxa apoios que non sexan os de sempre, digamos. Entonces, pois guai, nos parece ben, non? Canto máis mellor, está claro, pero bueno, nunca é suficiente, e máis nunha situación ten a obriga, para iso están, a todos os niveles. A música, xa para empezar, o primeiro que fai é xuntar moita xente, non? Entonces, ao aglutinar esa xente, pois sempre poden xurdir moitas outras cousas. Eu penso que como calquera outra disciplina, o desenrolarse, o desenvolverse, a música axudas tamén a que se desenrole pois outras artes, non? Entonces, pois sempre penso que é importante. Estamos nunha nova era do que é o marketing, que antes a xente o que decía, se ti levas o meu produto, ti tes un valor engadido, pero eu penso que hoxe en día é diferente. O produto que levas ti, por leválo ti, é un valor engadido para o produto. Entonces, pois nós temos que estar nesa metidos para rentabilizar ao máximo o que é o noso traballo. Home, os grupos necesitan unha certa cobertura, sobre todo en principio de medios, de sitios, pero é importante que eso se faga extensible a algo máis, a un proxecto un poquinho máis grande, non? A que saian a tocar, a que den un pequeno salto de profesionalización e desde logo a administración aí pois ten moito que decir, porque estamos en unha época complicada, que sempre é unha época complicada para a música e para o rock and roll, e todo o apoio que poida dar o que é hoxe música xove, o que era antes ensaio, é totalmente necesario. Desde o punto de vista empresarial e musical, falo dos dous lados, o que é fundamental. Pois eu trataría de falar de dous frentes, non? Por un frente pareceme super positivo que haxa este tipo de eventos, porque axudan por unha parte a cohesionar o sector e a ter visibilidade como sector propio e como empresas e músicos. Por outra parte, destacaría tamén o importante que son este tipo de xornadas para a formación, e despois tamén penso que é o salto que debemos dar cara a profesionalización, non? Entón tamén aproveitar este tipo de eventos para buscar novos camiños e novas vías para profesionalizar a música galega e que en definitiva redunde tanto nos músicos como no tecido empresarial e postos de traballo para o sector musical. Pois a mí parece extraordinario, a verdade. Sobre todo, sabes por qué? Porque dende as 9 da mañá vexo entrar a xente aquí con sorriso, bueno, con cara de sono, e inda que tiña as sospeitas de que probablemente fose así, sabes que son ácratas, anárquicos, fan o que lles dá a gana, pero ao final mira como responderon, non? Están aí recibindo as clases e pareceme, da verdade, que sí. E incluso creo que debería de pasar máis veces ao longo do ano. Realmente a radio é un mostrador, non? E a radio tense que comprometer con esta xente, porque despois é onde saen persoas tan importantes e que tamén se implicaron hoxe, que hai que agradecer moito, a xente como Fran, non? Que son músicos extraordinarios, que se prestan absolutamente a todo, pero por qué? Porque teñen unha boa música e a cultura que mamaron e aprenderon grazas
Pois a iniciativas moitas veces moito máis pequenas que esta, pero mira que resultados deron. Pois imagínate o que pode sair de aquí. Polo tanto, a radio ten que estar aquí. De feito, hai varias radios, non só está a Radio Galega, senón que tamén temos a xente da cadena SER, e tense que implicar con isto. Creo que de deber e que forma parte da nosa profesionalidade, e así ten que ser. Supoño que do que se trata de que tanto os músicos como as institucións empecemos a poñer en valor o que representa, o valor que ten, ¿no? De que por iniciativa e vontade dos mozos e mozas que lles apetece facer creación en conxunto, montar un grupo, é dicir, eso é como se fose unha escola, en realidade, ¿no? Unha escola que ás institucións lle sale gratis, que a xente teña esa vontade, e eu creo que eso é importante que se empece a mirar como expresións de cultura viva, e que, polo tanto, todo tipo de apoio que se poda dar a eso, nin que sexa nada máis, polo menos empezar por valorizar esa maneira de facer as cousas como algo que forma parte tamén da educación colectiva dun pobo, ¿no? Todos esos mozos no futuro virán artistas, virán músicos, pero tamén virán apreciadores, ¿no? Xente que ao mellor xa non se dedica profesionalmente, pero que vai saber valorar e apreciar e subir o nivel cultural nese aspecto, ¿no? É dicir, é unha cousa máis que se suma a todo máis, polo tanto pareceme extraordinario que se empece e que se siga con este tipo de iniciativas, ¿no? Hai dous aspectos que eu creo que iniciativas como a que hoxe nos convoca aquí son tremendamente importantes. Por unha parte, a presencia, porque confío en que esta presencia se faga institucionalmente estable por parte da Dirección Xeral de Xuventude. Eu creo que para que as experiencias de Pontevedra e Santiago, e por descontado todas as experiencias que estén escoitando estas declaracións, de alguna maneira teñan unha continuidade e que teñan unha consistencia no tempo, é importante a involucración da Administración Autonómica. Eu creo que xa levamos tempo traballando e sabemos claramente que a Dirección Xeral de Xuventude ten que facer unha aposta clara, e eu creo que lle debemos transmitir así aos responsables desa Dirección Xeral, para que combinen todo tipo de actuación. Sabemos que é un momento de crise, sabemos que é un momento complexo, os presupostos son os que son, pero eu creo que o sumatorio de esforzos entre cidades e a propia Administración Autonómica pode dar resultados. E un segundo aspecto é que un espazo como que estamos hoxe aquí, o que nos convoca, vai a dar a posibilidade de novas sinerxias entre o público e o privado. Eses dous aspectos, ben combinados, ben traballados, eu creo que van a ter un reflexo importante no traballo de cada un de nós e ao mesmo tempo eu creo que vai a dar credibilidade e obviamente vai a dar unha rendabilidade política aos responsables da Administración Autonómica. O público e o privado é moi importante, no noso país necesitamos explorar novos camiños. Este espazo que vos organizades é o único existente no país e, polo tanto, debe ser apoiado. Eu creo que o Concello de Santiago, e eu teño falado cos responsables políticos, eu sou un profesional, obviamente, un técnico, pero a transmisión dos responsables políticos é o apoio claro e estable a unha iniciativa como a que está desmontando. E o segundo, como digo, é este novo espazo que nos vai a permitir encontrarnos. A mesa de redonda de hoxe, que no que vamos a participar, pois a nos fai tamén ter unhas grandes expectativas para que estes actores tan diversos pois podamos buscar puntos de apoio, non? A existencia de unha interesantísima experiencia como é a Blues Sense, pero hai outras que están aí presentes. Eu creo que están facendo un esforzo de exportación e de presencia en mercados non só nacionais, senón internacionais, e eu creo que esa imaxe do país, a imaxe de determinadas cidades, das máis dinámicas, teñen que sumar esforzos. Por lo tanto, eu creo que temos que buscar eses puntos de encontro e estou confiado en que ao longo do día de hoxe pois vayamos concretando cousas. Actúa como unha especie de fiestra da realidade musical galega actual, non? Onde que se sean, enfocados sobre grupos novos e tal, ao final o que parece evidenciar é que efectivamente en Galicia se está facendo moita música cada vez máis e que os grupos novos teñen unha grande representación e hoxe creo que están aquí bastantes e é un xeito
pois moi chulo de poñelos en común e de xerar así, pois bueno, infraestructuras e tal que creo que fan bastante falta dentro do mundo musical, non, en Galicia. Creo que a xente está facendo cousas moi chulas e o que quere todo o mundo pois é tocar, sair para adiante e que sus proxectos se dean a coñecer. Entonces hai que poñer as bases e facilitar para esta cuestión para que existen infraestructuras que permitan eso, ¿no? E bueno, isto é unha boa iniciativa e unha historia que, bueno, fala bastante ben da administración, neste caso. A música é un plus de disfrute, é un plus de gozar na vida e eu creo que iso hai que desenvolvelo desde o máis pronto posible. E o promocionar, o que estades facendo vos, promocionar a música xoven, os grupos de músicos, traelos aquí nun acto como este, vamos, en todos os actos que tedes no día de hoxe, creo que é fundamental, é algo que hai que promocionar, pero vamos, cada vez máis.